De inicio, Real Madrid puxo balón nas mans de Sergio Llull e Luka Doncic. Entre os dous sumaron 19 dos 28 puntos que anotou o equipo de Pablo Laso no primeiro cuarto. O Obradoiro en ataque buscou e atopou a solución de Arte Pustoboy. O ucraíno volveu a estar inmenso, superou os grandes do Madrid nas dúas zonas, taponando e anotando en momentos clave do encontro. O Obradoiro pechou os primeiros 10 minutos 7 puntos abaixo. Na continuación, esa diferenza foi xa tos 11. O equipo non baixou os brazos. Desde unha excepcional defensa volveu ao partido cunha tripla de Pepe Poza desde a súa casa. O Madrid dudou. O Obradoiro embarañou o choque atrás e adiante tivo o acerto que lle faltou durante a temporada. Pablo Laso estivo a piques de recitar o santoral. ¡Me cago en la puta! O sarto leo con Pustoboy. Tapón e mate posterior para pechar unha primeira parte grandiosa. O Madrid estaba a un punto, 37-38. O inicio do terceiro cuarto pasará a historia dos santiagueses. O Obradoiro anotou 7 triplas seguidas en fallo. Nunha temporada ciaga no lanzamento exterior, en 6 minutos volteou todas as estadísticas. Puxo puntos de por medio e o que en principio semellaba unha utopía empezou a ser unha realidade. Os santiagueses tiñan ao alcance da súa man unha victoria tan inesperada como merecida. O Madrid buscou nas mandarinas de Llull a solución, pero esta vez non foi suficiente. Entre McConnell, 17 puntos e 12 asistencias, e Vencius, 21, fixeron cosar e o obradoirismo vivira unha tarde máxica de básquet. Agora descansa na próxima xornada. O seguinte partido é contra o Juventud. Será en Badalona, rival directo pola permanencia. El otro día en el tercer cuarto en Zaragoza hicimos 0 de 10 en triples, hoy hemos hecho 7 de 7, 7 de 8 al final, pero 7 seguidos, ¿no? El acierto del que tantas veces hablamos es fundamental. Hay que hacer un partido, como decíamos en la previa, brillantísimo para poder ganarle a un equipo como el Real Madrid. A ver si ahora tenemos esa pizca de fortuna que nos fai falta, non volvemos a ter lesións e este equipo é capaz de chegar ao final sano neste ras final que ven despois do parón que vai a ser básico para nós.